Coño. A ver. Onde está o meu PDF? Vai, sí. Bueno, aproveito para agradecer á asociación que me terán invitado, porque realmente penso que son a rara avis do Congreso, das xornadas, porque non son deseñadora, non teño ningún tipo de formación de deseño, abro Illustrator e bótome a temblar. O meu é a programación. Normalmente a xente me pregunta que como estudiando Belas Artes rematei pois programando, sempre con cables e código e así metida nun ordenador, porque realmente comecei facendo visuais cun grupo que tiñamos aquí electrónico folclórico chamado Proxecto Trepia, que igual vimos aquí a Coruña algunha vez, fai moitos anos. E claro, dime conta, empecé mesturando vídeo en tempo real e todo eso con softwares tipo, bueno, Modulate chegou despois, pero tipo Arcaos, que eran así como máquinas super antigas con unha forma de mezclar vídeos super analóxica con filtros terribles. E dime conta de que para chegar pois as cousas que quería chegar a facer tiña que fabricar a miña propia ferramenta para poder conseguilo, ¿no? Como por exemplo, se poño unha cámara e gravo somente o que é de cor branco, podo proxectar só no branco? Entón xa comecei a preguntarme esas cousas, entón decidín estudiar deseño de interacción. Realmente, cando a xente me pregunta a que me dedico, isto non vai, hola, está encendido? O efecto demo, espera que o encendo, vale, bueno, estas líneas onde deben estar aí. Cando a xente pregunta que fago, suele ser bastante complicado explicar realmente a que me dedico, porque dis, programación creativa, e pensan, non sei, esta tipa pues, fai videoxogos tipo Monument Valley, fai páxinas web, ou pensan que fago páxinas web e non teño nin idea de facer páxinas web, vale? A miña plantilla é un WordPress que vou enchendo e faime un amigo. Entón, con uns cuantos amiguetes da profesión, fixemos entre todos este meme. A xente non ten nin idea de que fago, o cliente pensa que fago maxia e pídeme cousas imposibles, en plan de, quero un historión interactivo con un montón de sensores e que faga fume, cores e todo xunto á vez, e pensa que facer así chas como sacar un conexo dunha chisteira, non? A miña nai costalle un poquinho ser o que fago. Ten un papel na carteira anotado os nomes dos másteres que estudiei porque era incapaz de volver a repetilos, e para explicar o que fago ten unha nota no móvil co meu currículum para poder explicar ás amigas. A xente pensa que estou todo o día xogando, eu creo que estou facendo cosas increíbles como entrando en Matrix, pero realmente pásome horas e horas diante do ordenador probando e volvéndome un pouco tola, non? Sea un pouco... Está comezando a facerse viral, porque non había meme de artista digital ou programador creativo. Realmente prefiro a definición de programación creativa antes de que arte digital, porque, claro, é arte digital cando estás facendo arte ou algo creativo ou algo para un museo ou algo deso, como a propia palabra o di, algo artístico, non? Pero se despois xa estás facendo algo pois máis de pois para publicidade ou para un evento ou máis infográfico como que fai Baliño ou algo así, xa deixa de ser ese concepto tan artístico, entón quedame co de programación creativa. Cando falamos de diseño de interacción, que estes días estivemos escoitando un montón sobre ele, tanto onte como hoxe, eu creo que a diferencia principal entre o diseño de interacción, que pode ser unha interacción con un teléfono móvil, con unha páxina web, esas microinteraccións que falastes onte, é que realmente a interacción deste tipo de programación creativa, que é o que eu e outra xente nos dedicamos como oficio, porque ahora realmente podemos dedicarnos a elo, é que realmente o fin de utilización da tecnoloxía ten un fin creativo, sobre todo funcional, vale? Non importa moito máis o medio de que se utilices un software ou outro software ou máis tecnolóxico, menos tecnolóxico, cando realmente a finalidade é máis creativa. Entón, vou facer un pequeno repaso porque realmente cada proxecto novo que me topo pois pode ser unha cousa totalmente distinta, vale? Que se pode aplicar a un montón de campos, entón vou facer un pequeno repaso. Como unha instalación interactiva básica, este foi Travesía polos Estados da Palabra, que tiven o honor de poder participar nela, que se fixo en Madrid, en Matadero, que realmente foi a instalación interactiva máis grande que puden ver, porque realmente era un montón de sistemas distintos, interconectados, que había parte de son, había 50 impresoras 3D imprimindo unha palabra seleccionada
aleatoriamente de textos de Gabriel García Márquez, que iban todo o rato imprimindo, o son estaba recollido en tempo real, estaban facendo música con ese son, ese mar digital que vemos aí nesa pantalla estaba conectado con sensores que estaban no chan, que se ve aí como unhas pequenas marquiñas que modificaban tanto o que se estaba vendo na pantalla de LEDs como a iluminación que se iba cambiando en riba destas palabriñas, que todo iso branco son as palabras que iban esas 50 impresoras 3D imprimindo todo o tempo e que iban creando ese mar digital, porque era unha exposición que estaba en honor a Gabriel García Márquez de como o mar levou a Sudamérica o idioma e devolveu a palabra polo medio da súa literatura. Hai un vídeo precioso que explican de 20 minutos o documental de todos os componentes desta instalación que podedes buscar en internet, pero claro, dura 20 minutos e xa foi a mitad da instalación. Ui, perdón. Aquí lle din. Hola. Dai a play. Perdón. Estos chismes. Por exemplo, tamén instalacións para museos, é o que se está utilizando moito. Esta é unha instalación feita por Pan Generator, que é un estudio que se dedica moito a facer instalación museística, que está feita nun museo xudío, no que con unhas tarxetas podes ir cambiando a visualización que queres ir vendo da información da época, se queres ver imágenes, queres ver vídeos sobre un tema en concreto, e por medio de mapping, pois axustan o que a visualización a esta estrutura, que eso, eu poño aí a palabriña para que logo podes buscar. Se poño os vídeos de todo é imposible. Tamén en isto que se chama agora, está moi de moda, os non-places, que son estos lugares que son de paso, que tienen estas ali porque queres, como unha estación de autobús ou un aeroporto, ou calquera desas cousas. Está bastante en boga que se pidan instalacións interactivas para estes espazos, pero realmente como son espazos por os que pasas e queres que hai facer como un engagement, ¿no? Como se podría decir, xa pasa un pouco o lado da gamificación, ¿no? Para que a xente poda estar entretida e fagan algo mentre están esperando a súa nova porta de embarque e todo iso. Eso en ser tipo xogo, moi sinxeliños. Tamén para artes escénicas, utilícese moito. Eu formeime despois de interacción en tecnoloxías digitais para a escena, porque realmente o que máis me gusta facer é estar nun teatro facendo un show e interactuando. Klaus Obermauer foi foi un dos precursores da tecnoloxía en escena, onde facía todo de maneira analóxica, vale? Este traballo de Apparition pode ter casi 15 ou 20 anos, vale? Agora, hoxe en día, pois con unha Kinect e todo isto, que despois falarei dela, é moito máis fácil de facer, pero antes era como bastante complexo de facer. Sempre pensando en ampliar a mensaxe que queres transmitir co teu espectáculo ou con a danza que estés facendo do propio espectáculo, aumentala coa parte de tecnoloxía, vale? Non é poñer cousas brillantes por poñer cousas brillantes, é sempre intentar ampliar o que temos diante. Tamén que está moi en boga agora mesmo, que teño a manía que quero facer un escaparate, pero ainda non puiden, e tamén facer instalacións interactivas, xa con luces, motores ou calquer tipo de tecnoloxía para darlle un pouco máis de vida a un escaparate dunha tenda, non? Porque realmente son espacios que están pechados, están super controlados, sabes, que non é que poda haber un rapaz e tirar do cable, está sempre todo aí escondido, e realmente teña unha visibilidade moi alta dun impacto social que realmente está na rúa e todo o mundo que está pasando pode velo, non? Este foi en Barnes, en New York, Joanile Mercier, que é un artista digital do sello Anti-VJ, fixo esta instalación con LEDs e con espellos que, visto en vídeo en directo, é increíble. Tamén, por exemplo, pois, eventos na rúa que van por aí dando voltas por España. Esta en concreto foi unha instalación que fixen para a Fundación Telefónica, que estivemos por Granada, Sevilla, Bilbao, Barcelona, en Madrid 2 veces, no que realmente tens que ter en conta que igual nunha mañán nunha destas instalacións poden entrar 300 persoas e destrozarte o chiringuito o primeiro que entre, non? Porque realmente sí que pasa que a xente sempre vai facer o que menos esperas nun evento deste tipo, porque podes pensar todas as cousas que poden pasar e sempre ven algún que fai algo co que non esperabas. E, bueno, era unha instalación moi sinxera no que a xente podía entrar e facía un experimento con audio, gravábase un vídeo, podía imprimir por medio desa impresora térmica que vedes ali no medio dos meus cables e as miñas cousas para poder despois compartilo por redes sociais. Por exemplo, tamén o tema do mapping, que está moi de moda, que todos coñecemos, tamén é un dos
campos no que os programadores creativos nos movemos máis, vale? Realmente non deixe de ser unha simple técnica, por así decilo. Realmente non ten máis misterio que o mapping simplemente é poder axustar unha proxección á superficie na que vas proxectar, vale? Despois xa, se é 3D ou non é 3D, xa é cousa do contido que queras utilizar. Coñecedes este, non? Bueno, pido disculpas aos meus amigos de VJ Spain, que foron os que crearon este mapping nos últimos anos, que realmente pensamos o resto da xente que este é un recurso que xa está super esgotado, vale? Non queremos ver máis fachadas que se caen, xogos de luces, un dragón chino que aparece, sempre hai un dragón chino, non sei por qué nestes mappings, cando non pinta nada o dragón chino na Catedral de Santiago, non? Se faz un mapping en Macao como os que fai Terenoica, pois sí que o dragón chino ali debería estar. Pero sempre hai que intentar darlle unha volta ao contido, porque realmente o mapping por sí xa está totalmente pois desenvolto e é unha técnica que se utiliza e é o que hai, non? Pero o interesante é poder facer que o contido que estés xerando teña algún tipo de relación coa superficie que estás facendo ou o evento que polo que estás facendo isto. Por exemplo, tamén facer gráfica xerativa, este exemplo gustame moito enseñar cando enseño diseñadores gráficos, e como todos os diseñadores gráficos vou enseñar, no que este estudio chamado Sackmester and Walsh creou a gráfica a identidade corporativa da Casa da Música do Porto cunha aplicación feita en Processing. Outra vez, ai Dios mío, perdón. Está moi perto os dous botóns, vale? Pido disculpas. No que poden facer que esta identidade xerativa realmente teña vida e depende do evento que vayan crear poden ir modificando, vale? Tanto no uso da cor que da identidade cromática que leva o logotipo como as distintas caras do polígono ou tamén para tarxetería, cartelería. Tamén o estudio Field.io tamén fixo este experimento que foi unha acción promocional para HP, pois para demostrar que teñen unhas impresoras estupendas e que imprimen moi ben e moitos colorines. Crearon unha soa programación que creaba gráficos aleatorios con esta base así como acuosa, igual era que vedes aquí, moi fina, pois como con un só programa puderon crear 10.000 reproduccións distintas en base do mesmo patrón. Entón, sí que é realmente algo moi potente tamén para xerar contido gráfico. Tamén os arquitectos son bastante fans deste tema da programación creativa porque estes softwares como, por exemplo, Rhinoceros ou que incluen Grasshopper, que é a parte paramétrica que poden incluir, aí sí que poden facer dunha maneira bastante sinxela por medio de código, intentar xerar esas superficies, esas estructuras que realmente sigan un pouco un movimento natural ou que respondan á xeración por medio dun sensor que está alrededor do edificio, e entonces según está o sol, a faciana vaise movendo e vaise abrindo, bueno, todo ese tipo de cosas realmente agora coas novas tecnoloxías sí que se pode chegar a elas. Tamén para deseño de produto, tipo, pois eso, lámparas, sobre todo utilizase moito en deseño de iluminación e deseño de lámparas, vale? En concreto este proxecto, esta lampariña con forma de nube raciona o movimento das persoas e tamén xenera ruido según o que está ocurrindo na sala onde este colocada, como se fose unha pequena tormenta que tes no salón. Tamén, para uso fotográfico, este é un proxecto que me gusta moito enseñar porque non é o clásico light painting que colles o móvil e poste aí co flash a facer así uns inventos, non? O que fixeron foi facer un pau máis alto que a min, cheo de LEDs, e o que van visualizando é a intensidade de redes wifi que hai no sitio onde estás colocado, non? Entonces fixeron un montón de fotos e vídeos, podedes buscalo, chamase Materials, e van recorrendo toda a cidade, aparte unha cidade, non me acordo onde é, en Finlandia ou por aí arriba, que está todo nevado, e son imaxes preciosas, onde van visualizando a distintas intensidades de redes wifi que hai como na cidade, como intentando desvelar esas cousas que non vemos por medio da luz. E aparte teñen un making of moi bonito onde podes ver como montaron todo tinglado e o tipo vai basicamente cun pau de madeira destos como do Leroy Merlin correndo por aí pola rúa, e outro coa cámara de fotos. Tamén para facer roupa, últimamente está tamén bastante de moda, bueno, Hussein Chalayan é un diseñador de moda que realmente leva como 10 ou 20 anos facendo wearables. A verdadeira revolución para este tipo de tecidos, de usos para
pois para a moda é a nova aparición de novos materiais, vale? Igual que podes facer un circuito con cables e un montón de cousas distintas, non? Pois un LED, un cable, pois a típica tecnoloxía que facíamos no colexio, pois agora podemos facer un circuito utilizando estes novos materiais, como por exemplo o fío conductivo, non? Que é un fío pois que leva un pouco de prata, entonces podes coser na túa chaqueta, entonces xa admite unha flexibilidade que antes non podías ter, non? Como igual os traxes de Tron da película antiga iban aí, eran como un mazacote, ¿no? Con ese LED wire super tosco, pero agora con estes novos materiais, tipo, o fío conductivo, as teas conductivas, o pigmento fotocrómico, o termocrómico, tamén se aplica moitísimo na moda. Poden ter un uso simplemente, é bonito e xa está, ou intentar darlle, un uso máis funcional, como, por exemplo, unha chaqueta para que os bicis, os biciclistas, ia dicir, vaya por Dios, os ciclistas podan indicar de maneira luminosa os resto de vehículos por onde van os movimentos que van facer. Tamén para uso deportivo, todos temos algún amigo que está todo día en Facebook compartindo por onde correu con Nike coa aplicación esta, non? Pois pensando no mesmo sentido. Tamén instalacións cinéticas que tamén son moi espectaculares, pero non deixan de ser un uso da física, da arquitectura, de unha mecánica simple, como se hai algún enxeñero dirame, que xa está moi visto, pero xa se pode aplicar unha certa interactividade a estas instalacións cinéticas, vale? Como utilizando cámaras, sensores ou tamén luminosidade. Tamén isto da internet das cousas, que se algo conectas a internet xa é un smart TV, unha smart planta ou calquera cosa conectada a internet, que está tamén agora xa está un pouco máis tranquiliño, pero fai uns meses ou un par de anos había como unha especie de furor por conectar ainda que sexa o microondas a internet e que tuitease algo. Era como unha especie de cousa así bastante interesante, pero que realmente hai kits e hai un montón de materiais para poder facer isto de maneira moi sinxela. Este en concreto é un kit que vende Sith Studio para poder facer xa que a túa planta tuitee cando ten sede. Como, gracias. Tamén para diseño de iluminación ou cambiar espacios. Este é un proxecto que fixo Lighting Design Collective, que é unha empresa de diseño de iluminación coa que teño a sorte de que conten comigo para traballar, que, son de orixe finlandés, pero viven en Madrid, porque en Madrid fai moito mellor tempo. Entón, viaxaron ata Helsinki, colleron un silo abandonado, encherono de buraquiños, como, 468, moitos máis, e en cada buraquiño, aquí non se ve moi ben porque é a parte de dentro, pero desde fora vese que en cada buraco hai unha luminaria e que realmente a animación de esa luminaria responde en tempo real á cantidade de vento que está ocurrindo na cidade, conectado en tempo real co sistema de meteoroloxía que teñen ali. Entón, crean como esta especie de animación como cando as bandadas de páxaro voan xuntas ou os peces debaixo do mar, que se chama emerxencia. Ese tipo de animaciones así tan gráficas, consígueno con esta retícula que tampouco ten moita densidade, pero son capaces de facer que teña certo sentido. E tamén, tamén nos dedicamos moito a facer isto do VJing. A mí a palabra VJ non me gusta nada, son así como un pouco discotequero, pero tamén é un campo que realmente sí que se nos vai pedindo moito, porque colaboramos con moitos grupos ou moito tipo de músicos para ir facendo os gráficos en tempo real, que despois vou vos ensinar un caso en concreto. Entón, realmente, un sistema interactivo sinxelo non deixa de ser ter unha entrada, como pode ser un sensor ou cualquier tipo de dispositivo. Un sensor pode ser un sensor por sí mesmo, como un sensor de luz, pero tamén pode ser un micrófono, unha webcam tamén pode funcionar como sensor para poder analizar en este bloque do medio que puxen lógica e un montón de cousas aí, como que é o corazón da interactividade. E despois un output. Esta interactividade básica podemos ir modulándola, ampliándola, duplicándola e facendo cousas xigantes, pero non deixa de ser máis que coller un input e transformarlo en outra cousa. Realmente é o máis sinxelo. Gostame moito poñer isto, referíndome sobre todo a aquela instalación que vos ensinei de Fundación Telefónica do Mute Test, que, claro, foi un traballo feito con a axencia de publicidade. Entonces, claro, os creativos da axencia sempre queren todo, queren
querían 10 sensores nun cubo de 2 por 3 metros de cristal, que tampouco cabía para ter tantos sensores, porque realmente esa instalación funcionou durante meses cun só sensor posto nun sofá. Era un sensor feito a man, un sensor de presión dese tamaño que estaba escondido do sofá onde se sentaba xente e era ocasionaba toda a interacción e controlaba os tempos de como iba a funcionar, encenderse, apagarse, despedir a xente e saudala. Pero eles querían que pusiese un sensor na entrada, outro na saída, que saudase tal. E claro, todos sabemos que cando un sistema ten máis eslabóns e ten máis cousas, hai máis posibilidades de que dé un erro, non? Entón, eu sempre son fan de intentar explicar ao cliente que realmente non entende como funcionan estas cousas, que é o que sempre nos pasa, de que realmente sempre intentar mantener o sinxelo para que realmente sexa funcional. Porque se ti estás ali ou é unha acción para un só día, pois non hai ningún problema, estás por ali. Se hai algún fallo, pois vas a arreglar un momentiño e xa está. Pero se é unha instalación que vai funcionar autónoma durante unha semana en Barcelona, outra semana en Bilbao, non podes arriscarte a deixar 40 sensores nun cubo de cristal de 3 por 3 metros porque vai fallar seguro. E pasou e despois dixen, vou poñer só un sensor, os da xencia nunca o souberon porque pensaban que había 3 porque funcionaba igual. Pero quedamos todos moi contentos. E claro, este tema de aproveitar a tecnoloxía en boga, a creatividade non é nada novo, vale? Realmente artistas como Man Ray, Duchamp, o Moholy-Nagy xa estaban eso, nos 20, nos 40 facendo experimentos coa tecnoloxía que podían ter a man, vale? Sempre había algún listillo que podía estar facendo cousas co que podía ter acceso. Tamén John Whitney, que é considerado un dos precursores do arte xerativo, ou, por exemplo, eso, todos coñecemos a Nam June Paik e os seus experimentos con imáns e televisores. A min gustame moito enseñar tamén de que realmente a escena demo foi un pouco a precursora de todo este movimento de arte digital e de gráfica interactiva, non? Porque realmente surdiu cando xa empezou un pouquiño a asomar, pero só un pouquiño, a tecnoloxía nas casas da xente. Realmente os que podían ter acceso a un ordenador pois eran informáticos ou xente que lle gustaba moito o código e estar aí coa súa consola. Entón xurdiu a escena demo, que non eran máis que demostracións técnicas en que podían caber nun disquete de 512 megas, que os que son moi xóvenes igual xa os acordades do que iso, simplemente demostracións técnicas, vale? Que igual, que alto, son un pouco alto, este é un cachiño moi pequeniño, vale? Pero realmente este é unha demo do ano 91, cos típicos efectos que ahora a xente está pues, con After Effects e o Trap Code intentando simular, pero realmente que cabían en nada, non? Realmente bastante... Eran eso, pequenas competicións e xuntantes que facía a xente para demostrar os seus skills de programación, a ver quen facía o máis complicado posible en menos líneas de código. Entonces, este tipo de intentos de efecto visual que poden levar calquer plugin de, pues eso, tipo Winamp ou algo así, eran as cousas que intentaban facer como demostración técnica, ¿no? Que realmente é algo bastante bonito. E podes buscar en internet e hai demos realmente endiabladas. De orixe, as demos xurdiron porque realmente o que intentaban facer era craquear xogos que xa existían, pero despois xa se puxeron a facer as súas propias programacións para facer todo tipo de locuras, e sempre tamén cunha musiquiña do máis interesante. Pero eu creo que a verdadeira revolución deste tema das artes digitais e como se democratizou a informática e o acceso á tecnoloxía foi cando xa internet chegou de maneira casi xeral, imos decir a case todo o mundo, porque non todo o mundo ten internet agora, vale? Aínda. Pero para todos os interesados, pois para iso do principios dos 2000, Processing naceu no ano 2001, Arduino creo que foi nos 2005. Arduino, se non o sabedes, é unha plataforma de código aberto, que é unha placa de hardware e tamén un sistema bueno, unha linguaxe de programación e un IDE en sí, de código aberto para facer electrónica de maneira super sinxela. Hai foros, hai documentación, entón, calquera persoa, como por exemplo eu, que son licenciada de Bellas Artes, pode inventar chismes electrónicos con sensores, luces e todo tipo de elementos e tinglados e que realmente funcionan. E o mesmo pasa con Processing, vale? Processing foi unha linguaxe de programación para uso gráfico creada por artistas e para artistas que xurdiu do MIT do Instituto de Technology de Massachusetts. Eso, creado por artistas para artistas, cunha curva de aprendizaxe
super rápida para que con un par de clics e un par de líneas xa podas estar facendo gráficos interactivos en unha tarde, vale? A semana pasada ainda estuve dando clase a un grupo de arquitectos dun máster de arquitectura interactiva. Tivemos 3 tardes de clase, en total 12 horas de processing, e a última tarde fixeron uns proxectos increíbles, utilizando webcam como sensor e detectando a cor da roupa. Entón dicíache unha frase según a roupa que levabas posta según a cor. Outros tamén fixeron un pentagrama con son para xerar sonidos. Entón realmente todos aqueles proxectos que vos enseñei con parte gráfica case todos están feitos con processing, vale? E aparte o meu tándem preferido para traballar, utilizar estas dúas ferramentas. E aparte iso, o ser ferramentas de código libre, Creative Commons, todas estas cousas que lemos oindo xa onte Máximo falou moito do Open Design. Realmente co tema dos foros e das documentacións e dos repositorios, se tes calquer tipo de problema ou algo que queres facer, sempre buscas en internet e sempre hai algo que alguén que se lle ocurriu antes intentar facelo e vas a encontrar a resposta, pero case seguro, non? Sempre hai que aprender a buscar, pero realmente é unha comunidade moi grande e que se apoia moitísimo. Entón, calquer duda que podedas ter, postear un foro e o día seguinte algún iluminado desde Islandia vai te responder e vai te botar unha man para o teu proxecto sen ningún tipo de problema. E bueno, o que xa veño falando todo o tempo, que o tema da comunidade, das librerías, dos repositorios, os foros, aproveitar os erros. Aquí temos outro slide bastante común no tema da programación, que é cando estás atrapado e non sabes por que está funcionando, deixa de funcionar cando antes funcionaba ben, vale? É como algo super común. Pero o divertido desto é poder utilizar o código para bocetar. Eu directamente non dibuxo nun papel, poñome co processing, abro o processing e poñome aí a programar, e moitas veces pasan cousas extrañas que podo aproveitar para o meu traballo e despois seguir adiante. E aparte, claro, son resultados inmediatos, non é como se estás trasteando con 3D e tens que renderizar e esperar a ver se saiu ben ou non saiu ben. Isto é, en tempo real podes estar modificando e vendo a ver que acabas de inventar. Pasa isto. Entón digo, como compartir e vivir, e hai que facelo porque senón non iríamos a ninguna parte. E como son unha persona máis de facer que de divagar e teorizar sobre novos usos da tecnoloxía, quería falarvos como realmente todos os proxectos interesantes nos que teño participado nestes últimos anos non son proxectos que fixen eu soa na miña casa. Sempre son en colaboración con un outro creador de outra disciplina que vamos a facer unha historia xuntando tecnoloxía e danza, tecnoloxía e música clásica. Entón, realmente, cada un deses proxectos leva un tempo de adecuación e ten distintas experiencias que son o que quero compartir con vos, porque realmente xa sei que en este foro a idea non é falar dos nosos traballos, que o dixeron onte, pero realmente síntome máis cómoda e é bastante máis sinxelo falar dende a miña propia experiencia que dende a experiencia de outros, vale? Entón, realmente, eu non sei Kyle MacDonald o problemas que pode ter cando traballa con unha bailarina japonesa, pero eu sí que podo falar de como foi o meu proceso de traballo cando tiven que enfrentarme a X proxectos. Entón, por exemplo, quería empezar falando por este, que foi un proxecto que empecé en 2001, no que xuntamos tecnoloxía e danza. Este foi un dos primeiros experimentos cando saiu a cámara de Xbox, que igual todos coñecedes ou todos non, que a Kinect, que permite ver en 3D, en 3 dimensións, poder traquear onde están as partes do corpo do xogador que ten delante, non? Porque deixa de ser un xogador, pero utilizado directamente para un espectáculo de danza. Teño aquí un pequeno vídeo que vai así como super rápido para que vexades como funcionaba. Aquí realmente foi todo un reto, porque claro, ti cando traballas con un artista da performance, con unha bailarina, eles realmente eles utilizan o seu corpo como medio, vale? Entón tens que poder controlar os seus movimentos para que realmente, por exemplo, a cámara ve con un certo rango, se se move moi rápido pode perder as posicións, porque realmente era unha tecnoloxía moi bastante nova, non? A Kinect saiu como en Navidades do 2011 ou 2010, creo recordar, e xa a compramos e empezamos a fuchicar con ela. Entonces, claro, a ver si se ve. Non, non se ve. O complicado disto, aparte de
de que a bailarina se pudiese adecuar os movimentos que podía ou non podía facer no espectáculo, non? Porque realmente, se se vai da cámara, a cámara perdea e ao volver na área de acción xa non a ve. Xa o chiringuito xa se estropeou. E non sei se sabedes, alguna vez xogastes a Xbox coa Kinect, ten unha especie de pose de calibrado que é facer unha pose tipo cactus, que tivemos que incluir dentro do espectáculo cun oscuro que, claro, facíamos un oscuro xeral, ela tiña que ponerse así no centro, facer a pose cactus, e eu tiña un botón, porque claro, ela non podía saber cando estaba traqueada ou contra non, para saber se podía continuar o espectáculo. Eu tiña que ter unha controladora no cuartucho dos técnicos, cun LED vermello que tiñamos aquí posto polo chan para indicarlle que xa podía continuar o espectáculo e podía seguir bailando porque xa estaba capturada pola cámara, vale? E, claro, solamente me pasou unha vez que realmente ti nun teatro non podes ter máis de 30 ou 40 segundos un negro nun escenario, vale? Senón a xente empeza a removerse nas butacas e preguntarse que está pasando. Sempre tes que ter o efecto fake para que iso funcione de que ela non este collida pola cámara. Unha vez sí que me pasou, entonces tiña que estar na cabina dos técnicos como aí arriba, co mouse, facendo a versión de mentira para salvar o espectáculo para que a cosa pudiese seguir adiante, vale? Porque senón era insalvable. Pero claro, este montaxe, por exemplo, era bastante complicado de mover porque estamos utilizando retroproxección, o proxector tiña que estar a 5 metros por detrás, tiña que haber un certo espacio hacia adiante, iluminación infravermella para que a cámara puidese ver ben. Entón era todo un caos e todo un reto cada vez que facíamos esta montaxe de novo. E unha vez pasoume que despois dun espectáculo veu un señor dicíndome que cousa, que complicado, non? Que a bailarina sempre, jolín, sabe o seu vídeo de memoria e baila sempre igual para que vaya co de atrás, non? E dixe, non señor, isto está funcionando en tempo real, según ella se move, faise, e ele mo, bueno, daballe máis importancia a que a muller estivera facendo todo super mallao, a que eu levase para facer esta parte da rede. Simplemente pasamos como 2 ou 3 meses para deixalo fino e que realmente funcionase, non? Era como, bueno, este señor non me valora, pero logo sí que outra xente que eu sí que veía. Entón tamén, cando traballas con danza, este tipo de espectáculos, moitas veces os directores de artes do espectáculo, ou do guionista, ou do que quera facer a obra, sempre queren enchelo todo de tecnoloxía, luces, e que eso, que explote, que haya máquina de fume e que haya de todo. Sempre intentar educar de que realmente, claro, por exemplo, este tema da rede, pois tiña que ver co mensaxe que tiña o espectáculo, etcétera, etcétera, que realmente sí que pode haber grandes lapsos de tempo nun espectáculo sen estar utilizando a tecnoloxía de maneira gratuita, vale? Porque tampouco é algo que queiras aturullar o espectador de maneira así, sin máis, non? Porque realmente aquí había interacción coa cámara, tamén había interacción con son, había... Pois era bastante completo. Entón, paso para diante. Vale. Julián Elvira é un señor que me topou por internet, non sei como, que é un flautista que ele é músico de profesión, é músico de carreira, así académico, pero ten unha gran intriga polo Big Data e o manexo de datos, como que estaba falando no taller da mañán, porque reinventou a flauta clásica de oboe para poder sacar dunha mesma flauta 23 millóns de digitacións, poder sacar polifonías dunha mesma flauta, cando unha flauta é un instrumento que eso pode sacar unha frecuencia á vez. Aquí tive o grande problema de que eu de música realmente non sei moita cousa, vale? Na ESO, cando tiñamos clase de música coa flauta dulce, sufría moitísimo. E a miña nai ríese un montón porque dice, vale, non querías tocar a flauta e agora traballas con flautista. Entón, realmente, el inventou a flauta, fai este tipo de notacións que non hai quen entenda, vale? Con un montón de simboliños que en clase de música no colegio non veíamos. Entón, claro, el quería facer este novo plantexamento do seu espectáculo coa súa nova flauta, que simplemente flauta, e algunha canción con unha base electrónica, pasou máis cancións, a min as cancións, bueno, tampouco é que a música clásica contemporánea sexa o meu estilo musical preferido, non? Pero realmente acabei pillándolle o gusto. Entón, realmente aquí sí que tivemos que facer os dous un gran exercicio de poder entender como creo eu
e eu entender como creaba el, porque realmente este é un pequeno fragmento dunha partitura, porque para este espectáculo que despois se acabou conformando, as pezas que tocaba eran pezas compostas por outro compositor invitado que compoñía unha obra para a súa flauta e despois el a tocaba. Entón, chegou con un montón de folios que abrían así, que podían ser 2 a 1 ou unha exageración así, e díxome que podía tardar 6 meses en aprender esa partitura, que foi algo que me deixou bastante en shock. E realmente, aquí, o meu grande reto era facer visuais para un público que non está acostumbrado a ver un espectáculo musical con este tipo de acompañamento, vale? A xente que vai a ver música clásica contemporánea vai casi así co seu abrigo e o seu monóculo, séntase, disfruta da música e xa está. Pero, claro, tiña que facer algo que realmente non desentonase e que, claro, non é música super movida. Non é unha banda así en directo que está facendo algo super divertido e hai movimento, é un señor que está sentado nunha butaca coa súa flauta inventada e nada máis. Entón, realmente, tamén foi todo un reto porque intentei facer desde cero todo o espectáculo, todos os gráficos foron de tipo xerativo, vale? Non utilicei vídeo para absolutamente nada, foi todo creado desde cero, e sempre intentando manter unha línea tanto estética como cromática. Intentando facer todo temas moi poligonales, básicos, super sinxelos, e sempre traballando co negro, co branco e con este azul super saturado que sempre recorda a esta parte tecnolóxica que ten esa flauta que realmente é analóxica, vale? Un pouco ese corde de Windows que todo nos recorda. Realmente isto non deixa de ser unha visualización de datos en tempo real. Aquí, bueno, non se ve moi ben, pero esos puntiños van representando a frecuencia que está tocando e aquí, cando o ves en tempo real, sí que ves como hai distintas frecuencias sonando da flauta nese mismo momento, vale? Vaise sumando e creando un dibuixo que era sempre ese leitmotiv que tiña aí metido, que era intentar crear algo en base ao tempo, porque claro, outro problema que tiña é que normalmente cando traballas cunha banda de música ou algo así, un DJ ou cualquera cousa, pois fan temiñas pois, de 4 ou 5 minutos, sempre así, bastante liviano, pero claro, a música clásica contemporánea máis curta pode durar 12 minutos e a máis longa pode ser media hora de canción. Entón, tens que intentar crear algo que realmente aguante todo ese tempo de maneira que non aburra, que sexa modificable e que poida funcionar. Eu sempre, para este tipo de casos, fabrico por un lado unha aplicación que está lendo o audio en tempo real e fago análise, vale, de se unha nota, outra nota, unha frecuencia máis alta, máis baixa, a nota é moi longa, é moi curta, sopla moito, sopla pouco. Todo ese tipo de análise teño nunha aplicación e despois noutra que está feita en processing, todo isto, en a que recibe esos datos para despois interpretalos e ir modificándolos en tempo real. Entón, sempre intento facer, para este espectáculo intentei facer sempre este tipo de gráficos máis ben tirando digital, este non se ve moi ben. E bueno, realmente o resultado era este, ¿no? Realmente Julián estaba aí sentado no medio coa súa flauta e as proxeccións detrás. Tampouco podes facer cosas moi centiniantes, moi rápidas. Tens que realmente ter sempre moito cuidado, ser moi cuidadoso a hora do que estás facendo. Entón aquí sí que teño un trozo deste. E claro, as cancións que tiñan unha base electrónica aparte da flauta, eses gráficos sí reaccionaban a esa parte electrónica, porque senón non se entende, faise un marullo, vale? Entón, sempre intento facer na aplicación que eu quería tirar aquí e enseñaros algunha aplicación en tempo real, pero o ordenador está ali arriba. Sempre teño parámetros que podo ir tocando en tempo real cos meus tempos, porque realmente eu estou ali ao lado de él, eu aquí, el ali. Realmente teño que estar como se fose outro músico, vale? Porque as entradas teñen que ir a tempo, teño que saber cando el vai empezar a segunda parte do tema, non sei canto, para lanzar o outro. Entón, realmente, son unha especie de músico que fai colorins. E realmente tens que estar, non é chegar e darlle a play como moita xente pensa, non? Que pensa que é un vídeo que está pregrabado e xa está, realmente está todo xerado en tempo real e modificado e aberto. E aínda que sexa unha programación que está pechada e eu teña parámetros que vou tocando e non vou tocando, realmente
ainda que sexa a base, sexa a mesma, como xa vos dixen, sempre sae algo distinto, que é o máis bonito destas cousas, no? Que sempre ten certa aleatoriedade a hora do seu funcionamento, no? Porque este polígono creo dunha maneira que aparece. Pode aparecer con 5 puntos, 10, xirado para un lado, xirado para outro. Entonces, cada vez que o executo vai aparecer un poquinho distinto cambiado. Entonces, non vai ser sempre igual. Entonces, xa vou xogando se está máis perto, máis lonxe, máis transparencia, menos transparencia, e todo este tipo de parámetros que podo ir tocando. Ou ir un timelapse así rapidiño de como vou creando esta especie de paisaxe, tamén en base ás notas e frecuencias que está tocando. Pois se é moi agudo, pois aparece o azul, se é moi grave xa aparece o branco, máis alto, máis baixo. E despois agora queremos facer unha tirada cando saque un disco, pois intentar sacar estos gráficos tamén en alta resolución, que sí que teño feito, sacar un PDF destes gráficos para acompañar o libreto. E o seguinte paso que estamos facendo é intentar incluir un sistema de sensores na flauta para poder saber realmente, sen esa aproximación co micrófono, que tampouco me sabiu do todo mal, para poder saber en cada chave da flauta, poder saber realmente que digitación está tocando para poder gravala e facer despois unha posterior visualización de realmente as que utiliza máis, as que utiliza menos. Este é un proxecto que teño moito cariño, co estudio que tiña antes en Madrid con Do The Right Click. Guaira é unha empresa, aquí xa falando momento mercado, non? Guaira é a aceleradora de startups de Telefónica. Sacaron ao concurso a súa páxina web nova. Entón, pola parte do estudio sí que facíamos moito web, deseño gráfico, e sempre queríamos tirar hacia interacción. Entón, vimos este momento con Guaira como ideal para intentar meter algo tecnolóxico a ver se colaba, non? Porque a páxina sí que a proposta estaba ben, e podía ser que gañáramos ou non, pero sempre meter esta parte extra pois pode ser como un engadido extra que pode dar a posibilidade de que realmente ese concurso saia adelante, e ao final sí que saiu adelante. Tivemos a sorte que nos deron un Laus de bronce e unha nominación nos Webby por Technical Achievement por medio disto. Guaira quere dicir vento en quechua, así moi original. Entonces intentamos facer un dispositivo deste Internet das cousas, non? Basicamente un anemómetro, vedes aí os debuxiños que estamos intentando facer un pouco en relación coa gráfica e a entidade corporativa da empresa, para telo conectado en tempo real a Internet, pois eso, con Arduino, con GPS, que tiña unha tarxeta SIM, porque era a maneira máis fácil de poder comunicar o cacharro con Internet. Se estuvese dentro dun edificio, non me quero imaginar intentar enchufar un cable de rede no edificio de Fundación Telefónica en Madrid que me deixaran acceder aí, vale? Entón, intentei facer que fose o máis autónomo posible, así que o máis autónomo, a idea mellor foi eso, pois ter esa especie de tarxeta SIM cun plan de datos dos baratiños, para que ese dispositivo estivese pois cada 10 segundos conectándose a internet, enviando os datos que estaba recibindo. En concreto, estábamos lendo todo o tempo, a idea era, isto foi un pouco fotos do proceso, non? Aquí creo que foi o primeiro chisme electrónico de verdade que montei e que funcionou de verdade durante moito tempo. Agora xa está apagado porque foi unha campaña que durou un ano. Realmente era un anemómetro, estamos lendo en todo o tempo tanto a velocidade do vento como a dirección. Aprendí un montón de meteoroloxía e tamén co programador web do estudio, pois dimos coa maneira, por medio de WebSockets, se aquí algún programador web pois poderá saber, para facer esa conexión, esas chamadas, para ir enviando simplemente eses dous numeriños, que un era a velocidade do vento que se ve ali e a dirección, que eu tiña como unha rosa dos ventos de mentira cun sensores magnéticos, e a vereta simplemente tiña un imán, e podíamos saber de maneira moi faciliña hacia onde estaba xirando o vento. E a idea era, esa era a miña mesa con todo o tinglao, era poder modificar en tempo real unha visualización dunha landing page especial que había na páxina de Guaira en aquel momento, no que ti podías, a ver, non se ve, aí non se ve moi ben, aparece aí un texto poligonado, triangulado, que ti podías escribir unha nova palabra, porque era unha especie de homenaxe aos emprendedores, xa que é unha empresa que acelera startups. Ti podías mandar os teus mensaxes de apoio aos emprendedores, e despois esas partículas realmente o sistema físico no que se están movendo, pois a velocidade do vento
iba relacionada directamente con ese evento digital que iba desfacendo as partículas e tamén a dirección a cara que se movían, vale? E iso tamén cambiaba a cor de fondo que tiña a páxina. Entón, isto sona moi bonito, pero o primeiro prototipo rompeu porque pasan as mellores familias. Ui, xa me pasei 45 minutos, fíxate. Bueno, xa acabou. Claro, cando empezas con estas cosas de impresión 3D, todo parece moi bonito, o proveedor dite, sí, vou te imprimir isto en ABS e vai funcionar super ben. Despois, claro, chegas a casa con todas as túas pezas e non encaixan. Tens que estar aí limando, como unha especie de puzzle. E claro, realmente se queres facer un instrumento que vai estar sufrindo moitas calamidades climatolóxicas, como pode ser na planta 13 da azotea de Fundación Telefónica en Madrid, en Gran Vía, que pega moito vento, moito sol, chuva un montón, chocan palomas e cousas así, pois ao final rompeu e tivemos que facer aí a nova versión que nos quedou un pouco máis baixiña pero con ese mástil de metal que realmente lle daba a estabilidade necesaria. Estes son, claro, os erros que vas sufrindo cando realmente fas algo por primeira vez e estás aí super entusiasta e queres facelo. Fixemos un pequeno vídeo que a ver se se ve. É cortiño, dura 3 minutos, pero se baixades o volumen aí un pouquiño pode ser estupendo, porque simplemente para que se vexe un pouco o proceso, porque realmente para este proxecto, entre probas e non probas, pois quizáis botamos 6 meses para acabar de deixalo ben. E realmente, bueno, xusto despois pechamos o estudio, empezaron a chegar os premios e as mencións cando o estudio está pechado. Entón, se buscades algo sobre do right click, hai unha landing page un pouco dramática que fixe o meu socio e non hai nada máis, pero realmente sí que fixémolo con moitas ganas, non? Porque era un proxecto bastante grande e bastante innovador no momento, eu creo, sobre todo para nós, porque non tiveramos feito nada así ata o momento. Entón, sí que eses intentos de impresión 3D intentamos facer primeiro as carcasas con polímero de adición, pero despois iso craqueaba. Entón, tivemos que facelo tamén despois con planchas de vinilo directamente, porque iso non podía aguantar as inclemencias climatolóxicas, sobre todo despois pintado spray así, ese en canto parte desfai, porque por dentro non deixa de ser unha escaiola que se conforma con un láser. Entón, despois, claro, eses tornilliños, esas partes tan fráxiles, ao final acaban desmontadas. Realmente o prototipado foi bastante sinxelo porque utilizei o mesmo tipo de sensor para facer tanto, claro, ver a velocidade do vento de un chisme destos é como facer un contador de bicicleta, non? Unha pequena formuliña e xa está. Despois pensamos que quizáis puderamos ter posto unha webcam para estar vendo o pequeno calpa todo o tempo ali funcionando, pero iso xa era... Son cosas que se te ocorren despois. E aquí sí que se ve como funcionaba a landing page. Era un pouco como mezclar o mundo físico co mundo web dunha maneira bastante sinxela e rápida. Entón, estaba ali enriba. Creo que sigue ali. A campaña xa acabou, pero quero ir a rescatar os seus restos, aínda que non funcione. E bueno, como xa me pasei 45 minutos, pois voulle dar pa diante, que eu empezo a meter slides e non paro. Digo, grazas a asociación e a todos por estar aquí escoitándome dicindo non sei o que acabo de decir. E sobre todo por se tedes algún tipo de pregunta, de cuestión, pois sí que quería guardar esos 15 minutos para, pois por se alguén ten algunha dúbida ou algo así. Gracias.